van chegando ao punto de partida. Forman dous grupos diferenciados por cores e capacidades dos corredores. Están preparados e... por diante 300 metros polas rúas de Viveiro. A meta chega cada un ao seu ritmo e segundo as súas posibilidades. Special Olympics Galicia celebrou en Viveiro o 19 maratón autonómico con 4 probas adaptadas ao nivel dos atletas. Bueno, é a primeira vez que vou a 800 metros. Creo que hice unha buena marca. Bueno, me quedé pues, tercera ou cuarta, pero bueno, está bien con el calor que hace. Y bueno, lo importante es pasarlo bien y ya está. É que en esta competición o de menos é colgarse a medalla, aínda que enorgullece. Yo me llevé un oro. ¿En qué prueba? En 300. No Special Olympics, todos corren para alcanzar a mesma meta. É positivo po movimento asociativo de familias que os nosos fillos pues, poden se visibilizar, participan como a calquer ciudadano e creo que estamos colaborando e aportando unha integración social a esta comunidade autónoma. Primeiro posto, Gonzalo Fernández Vitoso, de San Pablo, un forte aplauso. Ese campeón. É un paso máis na carreira da sociedade por fomentar, por exhibir a igualdade de oportunidades, que é o que está a facerse, pois, moi ben feito por parte de Special Olympics, e co que colabora a Diputación de Lugo, con esa chega económica de 8.000 euros, coa que queremos encher de riqueza e queremos encher de humanidade e de igualdade a nosa provincia. Na última marcha a que seguiu a de 800, os deportistas percorreron 1.500 metros. A competición pechou o primeiro semestre do ano coa participación de 154 atletas e 43 adestradores, canda eles facendo o seguimento voluntarios e membros da organización. Pois o noso papel é, sobre todo, dar apoio, prestar axuda onde se faga, onde faga falta, animar e axudar onde poidamos. Superada con éxito a proba, quedan con gañas de repetir. E espero que volváis vosotros. Recollemos o testemunho e ali estaremos. Con estes ánimos afrontarán o seguinte reto no mes de setembro, a Volta Ciclista Unificada, previsiblemente pedaleando pola Ribeira Sacra.